No noso primeiro vídeo de YouTube fixemos este mesmo camiño, pero ao revés. Por iso hoxe parecíame unha bonita idea desandar o camiño andado neste derradeiro vídeo da canle de YouTube. Nin eu marcho da radio, nin os que estamos aquí marchamos, seguiredes sabendo de nós, seguiredes sabendo ou ben pola radio ou por outros sitios, pero xa estaremos con outros proxectos novos. E por moi ilusionantes que sexan eses proxectos, iso non quita para que dea mágoa pechar os proxectos anteriores. Hoxe pecha a canle de YouTube da tarde. Pilladesme aquí facendo a mudanza porque hoxe pechamos a canle de YouTube e todos os recordos deste ano e pico de vida están nesta caixa. Mira, por exemplo, a taza de Javi Mos, os garfos que tiñamos sempre preparados para calquera merendola, están aquí. Os caramelos noxentos. A goma das coletas de carmucha. Bueno, en fin, nesta caixa hai tesouros. Todos son recordos de momentos vividos nesta canle. E hoxe, claro, eu non podía estar aquí soa. Toda a xente que estivo ao principio, ou case toda a xente que estivo ao principio da canle de YouTube, quixos ter un recordo e compartilo con vos. Así que idelo ver. Eu grabando un vídeo para a canle de YouTube, que en contaban... Hola, muchachos. A todos. Como vedes, colledesme ainda en pijama, acabo de levantar. Pilloume aquí loitando contra a mal ou botándolle unha man a quen mo ten que facer. Branco e negro dende a parra. Non se pode estar en mellor sitio. Estou en Celanova, en OU. Non vos imaginades o que disfruto nesta terra. Aquí tedes o asaltiño dos meus pequenos, estamos empapados todos. E sempre publicitando Vimianso, só sabedes. Hola a todos, estou aquí no Río Arnoia, en Allariz. Hola, eu son o Dr. Proupín. Agora estou dende algúns meses facendo o que mellor sei facer e o que me gusta, que é Estudio 3, vou meter a cuña. Aí está, das coletas. Aos seguidores máis fieis do canal estas coletas vos recorden algo. Que é un dos vídeos míticos do programa, tamén é un dos meus favoritos, porque rimos moito con el. Un dos vídeos máis divertidos do canal, é un dos días que máis me rin en moitísimo tempo. Goste que poida acontecer algo semellante de que Mario Malve. Como disfrutei na tarde, pero agora tócame ser reportero e dar voltas por Galicia. Non podemos avanzar que maio vaya a ser exactamente igual. Estou de acordo con todos de que o mellor vídeo foi o das coletas de carmucha. O que non sei é por que non estaba eu ese día. Porque co que me gusta ser protagonista, por que non estaba ese día. A canle de YouTube da tarde dounos moi bons momentos. Nunca tal pensei de verme na galería esta do YouTube, pero o equipo da tarde montache unha liada así non vira, Estar en calquera lugar, en calquera momento, en calquera sitio, sempre na vanguarda da tecnoloxía. Vou coller o meu vehículo, porque se igual mo rouban. Quedaríame con dous vídeos, o que máis éxito tuvo, que dos onde participei eu, que é o das rotondas, e logo despois o que máis me gustou foi o vídeo do exame que me fixeron para seguir a sección Cristina Masalva. Sí, como... Aí este? Perigo por concurrencia de prostitutas. Farei un remember dicindo que teño moi bons recordos do día que Cris non estaba e que deu de responsable vos ensinei como Alberto Rivero usurpaba o trono de Cris. E logo, despois de estar todos super ocurrentes, resulta que Cris non estaba a gravar. Así que, bueno, foi así, logo tivemos que repetirlos en tanto éxito. E a tarde na Radio Galega sempre está na vanguarda das novas tecnoloxías, como ben apunta Marcos. Sempre na vanguarda da tecnoloxía. Foi un placer compartir mesa con vos, cos colaboradores, con todos vos, e sobre todo un placer poñerme morao a churrasco.
Non gusta chico. Non está convencida. Porque neste programa denose moitos agasallos moi nutritivos e ás veces si se abusan un demasiado sans. Vai máis ou menos hoxe un ano que me despedía da canle de YouTube e o vídeo que máis recorda é precisamente ese no que eu chorei un montón. O momento para mí na Radio Galega que se foi cando entrei no estudio por primeira e única vez a desmentir unha noticia que eu mesmo había investigado. Moitas grazas e encantado de poder estar con vos nesta canle. Hasta logo. Foi un placer formar parte deste equipo. Un bico. Bueno, hasta a próxima. Moitos bicos a todos e ata sempre. E por suposto a todos vos. Así que moitísimas gracias por estar. Blanco e negro, por qué? Que unha canle que se acaba, polo menos se banaliza. Estades seguros de querer fechar? Estamos ben. Moi contento e paseino moi ben. Moitas gracias e un saludo. Foi unha sorte ter para tratar e unha gozada ter compartido con vos. Unha aperta e grazas por deixarme participar en 5 ou 80.000 vídeos dos que estivo. E sigue sendo un revulsivo para cando tes un mal día. Repito, un placer. Máis rápido sangra o meu corazón. E canto máis teño que morder a lingua. Esta cama tan vacía que la lleno con historias, aventuras y malicias.